clarificada, a deixa de forma clara e explícita o propio alcalde de Vigo, que creo que de unha forma meridianamente clara deixou a súa posición ao respecto, e por tanto, en ese sentido, unha vez máis a Xunta de Galicia deberá explicar por que ten ese tratamento con Vigo, como ao final, eu decía yo outro día, en relación, me preguntaba un veciño na Coruña, ¿no? Gústame comparar como evolucionan as súas cidades, ou marxe incluso dos partidos políticos, ¿no? E vexo unha diferencia enorme en todos os campos. Por certo, ademais de prestar máis servicios públicos á cidade de Vigo, das que viña prestando con outros gobernos, ademais de atender servicios como son o dos propios barrios, a propia convivencia entre os propios veciños, a atención a situacións de emerxencia, toda a programación de servicios públicos sociais en Vigo non admite comparación co de Coruña.